Pontevedra é feroz e dende o Concello están decididos a que toda a cidadanía o saiba. Xa está en marcha a campaña de promoción da gala de entrega dos Premios Feroz que concede a Asociación de Informadores Cinematográficos de España e que a cidade acollerá no 2025 e no 2026. E queremos que a Rúa de Pontevedra participe deste éxito de que Pontevedra celebre os Premios Feroz durante o ano 2025 e 2026, non? Os Premios Feroz probablemente serán durante o ano 2025 e 2026 un dos eventos culturais máis importantes de Galicia, se non do Estado. Queremos ademais facer esta publicidade antes do Brán, para que a xente que nos visita durante o Brán, que será moitísima xente, pois saiba que en Pontevedra temos actividade cultural todo o ano. Hoxe descubriuse un dos tótems que se repartirán por toda a cidade, un acto no que tamén participaron os voceiros dos partidos da oposición, PP e PSOE. Rafa Domínguez, ademais de como voceiro popular, asistiu en calidade de vicepresidente da Deputación de Pontevedra, institución que colabora coa organización dos premios. Que los Feroz vengan a mi ciudad, que vengan a Pontevedra, es un éxito, sin duda, en el que la Diputación está y va a estar y va a seguir colaborando dentro de una lealtad institucional, que Pontevedra sea, como ha sido pues Santa Clara, la propia ciudad, pues un campo para que los futuros rodajes se puedan instalar en nuestra ciudad y todos podamos disfrutar de la parte cultural, de la parte artística, pero tamén del retorno económico. Pero tamén ten que haber espacio para os consensos, para os acordos e, sobre todo, para que, por riba de siglas e por riba de diferencias políticas, sexamos quen de celebrar xuntos acontecementos e fitos que son importantes para a cidade que todos queremos e amamos, que neste caso é Pontevedra, e, desde logo, creo que a organización dos Premios Feroz durante as dúas próximas edicións a nosa cidade é un proxecto de cidade, un proxecto dos partidos políticos, evidentemente, que estamos no Concello, pero un proxecto de toda a cidadanía de Pontevedra. A gala do 2025 será o 25 de xaneiro, pero antes a cidade acollerá numerosas actividades previas á cita. Ademais, Pontevedra estará presente no Festival de Cine de San Sebastián, convidada polos organizadores para anunciarse formalmente como sede destes galardóns. Estaremos en setembro no Festival de San Sebastián, invitados expresamente, non, polos organizadores para facer un chamamento aos que queiran que se acerquen a Pontevedra para a entrega dos Premios Feroz. Polo de agora, Concello e Deputación van da man para afrontar os custos organizativos dos Premios Feroz. A Xunta, pola súa banda, aínda non confirmou a súa participación, aínda que o alcalde asegurou que hai conversas en marcha.